Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Hoxe na nosa entrevista queremos recordar unha data moi significativa, o 23 de outubro de 1987, a data na que se declaraba o Camiño de Santiago como o primeiro itinerario cultural europeo. Así que durante este 2017 estemos de celebración, son 30 anos, e imos conversar sobre este asunto co xerente do Xacobeo, con Rafael Sánchez. Rafael, benvido, moi boas. Hola, moi boas, que tal? Pois como decimos, un aniversario moi significativo, non? O 30 aniversario dese recoñecemento. Quería eu comezar porque vostede nos contara un pouco que importancia tivo que o Camiño de Santiago se nomeara o primeiro itinerario cultural europeo. Eu faría dúas consideracións ao respecto, unha no contexto no que tivo lugar esa declaración, ano 1987, recentemente se había integrado España no Consello de Europa, porque isto é unha declaración que realiza o Consello de Europa, non a Unión Europea, ou daquela Comunidade Económica Europea, e se tiñan iniciado os procesos todo de ampliación da antigua Comunidade Económica Europea, e entonces se busca un elemento que sexa conductor da identidade europea, da cultura europea que se comparte, e se atopa no Camiño de Santiago. Entonces esa declaración de 1977 que abre este programa dos itinerarios culturais europeos significa o recoñecemento do papel que tivo o Camiño de Santiago ao longo dos séculos, durante máis de 1000 anos, de unificación, de cohesión, de identidade europea en torno á peregrinación a Santiago de Compostela. E Marcelino Oreja, que era daquela un español, que era daquela o secretario general do Consello de Europa, atopa e promove esta declaración que significou o primeiro grande recoñecemento internacional, logo da visita do Papa Juan Pablo II no ano 1972, o primeiro grande recoñecemento internacional, o Camiño de Santiago. En segundo lugar, ten outra significación importante no contexto xa máis actual, que significa que hoxe en día o Camiño de Santiago sigue sendo o primeiro, e así está recoñecido, como gran itinerario cultural europeo dun programa que, dende aquela, o Consello de Europa sigue desenvolvendo a través do Instituto de Itinerarios Culturais e que agrupa neste momento a 32 rutas culturais en Europa. Pero, de todas estas rutas, certamente, a que ten un maior dinamismo, a que ten unha maior consolidación, a que ten unha maior afluencia de persoas que percorren este itinerario é o Camiño de Santiago, porque moitas outros itinerarios culturais ou das rutas culturais non deixan de ser unha rede de cidades ou de enclaves, e non unha ruta no sentido estricto da palabra. E, por tanto, eu penso que aquela declaración de hai 30 anos o se sigue mantendo a vixencia, porque aquela declaración se facía para promover uns valores que hoxe en día a situación concreta, a política tamén que temos en Europa, reclama tamén fortalecer e afianzar a identidade europea, a construción dunha Europa unida, dunha Europa vinculada por uns mesmos elementos de identidade e de cultura. Claro, falaba vostede de dinamismo, e son 30 anos desa declaración. Como foron cambiando as cousas alrededor do Camiño de Santiago? Eu creo que foron cambiando dun xeito sustancial. O Camiño de Santiago apuntaría tres elementos. Aquela declaración motivaba ou animaba as institucións públicas, a sinalización do camiño, a súa promoción, etc. Eu creo que logo de 30 anos se ten cumprido aquel mandato dun xeito realmente notable. Fixemos recentemente un estudio en colaboración coa Federación Española de Asociacións de Amigos do Camiño e co Instituto Geográfico Nacional. Existe na actualidade en Europa máis de 80.000 kilómetros de Camiño de Santiago marcado coa flecha amarilla. Eso non existe posiblemente outro fenómeno desa dimensión europea, onde ademais están marcados polos propios cidadáns, están marcados polos peregrinos, pola sociedade civil, en moitos casos alleos a calquer influencia ou a calquer ánimo das administracións públicas ou das institucións. En segundo lugar, o Camiño de Santiago cada vez ten un número maior de peregrinos, e non só un número maior de peregrinos, sino que se ten redimensionado, xa non é un fenómeno únicamente europeo, sino que xa é un fenómeno global, que son os términos que utilizamos agora, non máis que universal. Un fenómeno global, con máis de 170 nacionalidades que se achegan a Santiago, pero que nos fala da capacidade de liderazgo ou da capacidade de atracción que sigue tendo a cultura europea, os valores que se identifican coa cultura europea sobre o resto das culturas ou sobre o resto dos países, porque
pois tantas persoas de culturas orientais, de outro tipo de culturas, se achegan a vivir a experiencia do que significa peregrinar a Santiago de Compostela. A verdade é que as posibilidades de promoción son infinitas, porque, pois, por exemplo, ese irmandamento co Camiño Cumano tamén serviu para promocionar o noso camiño. Mesmamente unha película que deu lugar, a película de Güey, que deu lugar a que tamén en América pois cada vez sexan máis os que se animan a facer o camiño, non? Hai moitas posibilidades. Moitas, pero a principal posibilidade é cada peregrino, porque os peregrinos, se conseguimos que todos aqueles que fagan o Camiño de Santiago ao final realicen a experiencia da peregrinación, se convirtan auténticamente en peregrinos, esos van a ser os mellores promotores, os mellores prescriptores que van a animar a todos os seus coñecidos a realizar esa mesma experiencia, non só eso, senón que eles van a voltar a realizar outro Camiño de Santiago, a voltar a realizar esta experiencia. Por tanto, temos unha vantaxe que todos os que realizan o Camiño de Santiago se convirten auténticamente en prescriptores. Bueno, a propia experiencia, claro, non é a propia que experiencia, promociona. porque o peregrino que me lle gusta contar a experiencia que desenvolveu, que realizou, o que resultou satisfactoria, os índices de satisfacción que temos entre os peregrinos son moi altos, e esa é a nosa responsabilidade de continuar mantendo esos índices de satisfacción que realmente calquera que percorre o Camiño de Santiago sinta que realiza unha experiencia única, unha experiencia personal, colectiva, que realmente transforma un pouco, fai mella en cada persona. O certo é que podemos estar contentos porque non se deixan de bater récords, non? De chegada de peregrinos este ano mesmo, máis de 300.000 peregrinos. Iso que significa? Que lectura facemos de Pois significa, por unha banda, pois unha satisfacción, certamente, comprobar como o Camiño de Santiago sigue tendo unha capacidade de atracción para a xente de todas as culturas. En segundo lugar, tamén unha responsabilidade, porque hai que atender a estes peregrinos, hai que darle unha atención de calidade, hai que realmente ser unha terra de acollida, de hospitalidade para os peregrinos que se achegan hasta Santiago de Compostela e ata Galicia, e despois nos significa tamén unha responsabilidade para seguir traballando, para seguir consolidando estas cifras, para que realmente a xestión deste importante fluxo de peregrinos, que normalmente que son máis que eses 300.000, porque 300.000 son os que reciben a Compostela, hai unha porcentaxe que sempre estamos dicindo cantos son, pero que hai unha porcentaxe que incrementa o número de peregrinos, a nosa responsabilidade de consolidar esas cifras e de seguir aumentando, sobre todo, na experiencia da peregrinación que siga aportando novos peregrinos. De feito, hai un obxectivo marcado cara ao 2020 que sexa alrededor de 500.000 de peregrinos dese plan director. O plan director establece máis que un obxectivo, establece unha estimación a vista do crecemento que está tendo o camiño sobre un 8, un 10% o número de peregrinos que reciben a Compostela cada ano, establece unhas expectativas en torno a esa cifra. Pero eu creo que non é tanto, non temos que preocuparnos tanto, que está ben, o sea, o gallá consigamos esas cifras, consigamos maiores, porque redundará en elementos moi positivos, tamén en retos e en problemas, evidentemente, pero eu penso que a nosa responsabilidade sobre todo é aportar a todos os peregrinos que se achegan a Santiago. Batamos récords ou non batamos récords, que teñan unha experiencia positiva e unha atención de calidade e unha hospitalidade ao longo do seu camiño que les anime a voltar e a repetir. Pois precisamente retomo esa cuestión que falaba vostede da responsabilidade, non? Cantos máis peregrinos veñen, máis responsabilidade ten un de que esa experiencia sexa positiva. Falamos moitas veces tamén da adecuación desas rutas xacobeas, a adecuación dos camiños, porque ao final pois hai que dar boa imaxe, digamos. Exactamente. Así, non? E iso é unha responsabilidade colectiva, tanto das administracións públicas, neste caso da Xunta, a que represento, como de outras administracións, como dos outros axentes implicados na xestión do camiño, como é a Igrexa, como é o sector privado, como son todos os colectivos de amigos do camiño e a propia sociedade galega. Pero sin eso se está realizando un importante esforzo. O plan director que te citabas antes, pois vai realizando unha programación anual de actividades e de reforzos, tanto da sinalización do camiño, como da propia mellora do firme do camiño, da adecuación para que poida aguantar, pois normalmente as chuvias que hai en Galicia, que este ano estamos en expectativa todavía. Este ano sí que batemos récords, en chuvas non é sequía. Pero sí que ter un mantemento, temos uns programas de conservación integral, de mantemento integral do camiño, e o que pretendemos realmente é ter unha
unhas condicións adecuadas. Igualmente, coa rede de albergues públicos que gestionamos dentro do Xacobeo, 70 albergues para a acollida dos peregrinos ao longo dos máis de 1.500 km de camiño que hai en Galicia. Esa é a nosa responsabilidade e ese é o noso traballo. A verdade é que o camiño francés é o máis concorrido, non? É o que Sin todos duda. pensamos no Camiño de Santiago, pensamos nesa ruta. Sí, a ruta, pero a ruta máis característica. Sí, é a principal, pero hai máis rutas, non sei cal é un pouco a idea por parte das administracións de promoción de outro tipo de rutas, que cada vez tamén van aumentando a ruta, máis. os distintos camiños, as distintas rutas de peregrinación a Santiago, todas con unha grande identidade histórica e todas con unha grande forza e un gran interés, cada día comprobamos como o número de peregrinos aumenta. Por qué? Porque existe unha fidelización, os peregrinos queren repetir a experiencia da peregrinación, escollen, por tanto, outras rutas. Estamos comprobando, por exemplo, en este momento, o crecemento importantísimo que está experimentando o Camiño Portugués, con máis de 60.000 peregrinos no que vai de ano, que se consolida con cerca dun 20% dos peregrinos que se achegan a Santiago, pero tamén outras rutas como o Camiño Norte ou tamén o Camiño Inglés, en outro nivel, non con unhas cifras tan altas, pero tamén están experimentando un crecemento e un dinamismo cada vez máis notable. O que ten o Camiño é que ten con todas as rutas que temos, as 9 rutas de peregrinación que temos en Galicia, tes un pouco podes escoller dun xeito diferenciado, pois unhas rutas máis concurridas, outras con menos concurridas, unhas rutas de maior esforzo físico pola orografía, unhas rutas de menor esforzo. Entonces, por tanto, eu creo que tamén en esa diversidade tamén nos enriquece a experiencia da peregrinación. Agora xa levamos uns cantos aniños sen Xacobeo, sen Ano Santo. Si que houbo este pasado ano un ano especial, o ano da Misericordia, abriuse a Porta Santa na Catedral, pero temos aí no horizonte o 2021 co próximo Xacobeo. Como están a vivir vostedes? Bueno, pues que expectativas hai de cara a Xunta comenzou a preparar, de feito se creou unha comisión para a preparación do que significa o Xacobeo, que o Xacobeo é un plan de dinamización social, turística e cultural de Galicia, dentro e fora de Galicia, con motivo do Ano Santo Compostelano. E en ese sentido estamos traballando. As expectativas pues son importantes, son altas, sin embargo, temos que falar un pouco en relación ao que ti decías, que estamos con números moi superiores ao último Ano Santo, na afluencia de peregrinos. Por tanto, o que significaban nos anteriores Anos Santos, anteriores Xacobeos, desde o ano 93, onde eran unhos picos, bueno, pois, a ver a onde chegamos cos picos, non? Porque realmente estamos nunha dinámica nos últimos anos, nos últimos 4 ou 5 anos, nunha dinámica de crecemento moi grande da afluencia de peregrinos. E, por tanto, pretendemos que de cara ao 21 teñamos todo o camiño preparado, aceitado, en condicións para acoller os peregrinos e que o camiño siga contribuindo á dinamización de Galicia, á vertebración territorial de Galicia, a aportar riqueza ao noso país. Estamos preparados logo, Galicia está preparada para ese próximo Xacobeo. Esperemos que sí, o obxectivo que a Xunta de Galicia aprobou no ano 2015, o Plan Director do Camiño de Santiago, o que pretende é levar adiante, repartir o esforzo ao longo dos anos para ter unhas condicións axeitadas para ese vindeiro Ano Santo. Pois imos rematar, se lle parece, polo principio, por onde comezamos, por esa celebración do 30 aniversario desa declaración de primeiro itinerario cultural europeo. Houbo moitos actos, houbo encontros, conferencias, congresos, actuacións musicais na Catedral. Que balance fan deste aniversario? A nos parece un balance moi positivo, nos parece un balance positivo por un lado, esperanzador por outro, porque demostra que despois de 30 anos o Camiño de Santiago sigue estando vivo, sigue tendo unha dinámica realmente moi positiva e sigue suscitando numerosas expectativas. As expectativas de posicionamiento de Galicia, porque o Camiño nos posiciona, é unha marca de referencia a nivel mundial e, por tanto, todas estas actuacións que facemos reforzan este sentido, e un camiño que contribuye tamén, como decíamos, ao desenvolvemento do noso país, ao desenvolvemento de Galicia. Non esquezamos que o Camiño de Santiago, os peregrinos, van aportando a súa riqueza, teñen unha estadía media de 5 ou 6 días, aportan a súa riqueza e distribuyen ao longo dos distintos itinerarios, normalmente polas zonas rurales, polas zonas menos favorecidas, e contribuyen, por tanto, á cohesión territorial e social de Galicia. Entonces, en ese sentido, creo que o balance é moi positivo, e tas actuacións, actividades que fixemos, nos parece que
sendo modestas en certo sentido, pero eu creo que moi importantes porque incidiron nos aspectos espirituais, nos aspectos da investigación e do coñecemento do Camiño de Santiago, da colaboración cos outros itinerarios culturales europeos que hai en Galicia e despois con aspectos tan destacados ou importantes como foron os concertos tanto da Amancio Prada como despois o de Carlos Núñez e Jordi Sabal no Catedral de Santiago, que nos parece tamén unha aportación importante e un enriquecimento para a cultura do noso país. É que a verdade, como ben vostede apunta, o camiño pode ser analizado ou estudado de tantas perspectivas, non? Porque abarca, pois iso é un itinerario cultural ao final, non? Claro. Engloba moitas cuestións. Moitas cosas, tes a espiritualidade, tes a acollida, tes o que significa económicamente, socialmente. Ten moitos aspectos, é moi poliédrico e admite a todos. O camiño é un camiño inclusivo en ese sentido, que admite a todo tipo de personas, con todo tipo de expectativas, con todo tipo de motivacións e, por tanto, despois nos reporta unha grande riqueza, non só económica, senón unha grande riqueza social e cultural para todos nós. Vostede cree que os galegos valoramos suficientemente esa riqueza que temos? Porque ás veces un non se dá moito conta do que ten na casa, non? E veñen os de fora que valoran máis. Os que temos a sorte de vivir ao pé do camiño, eu vivo ao pé do camiño, os que temos a sorte de vivir ao pé do camiño somos conscientes do que isto significa, porque temos comprobado como ao longo dos anos cada día hai un número maior de peregrinos, como cada día ves circular por diante da tua casa un número maior de personas que realizan o Camiño de Santiago. Eu penso que eso somos conscientes. O que temos é que tamén ser conscientes que o Camiño de Santiago e a protección patrimonial que significa, a riqueza cultural que significa, tamén require de nós pois, unhos hábitos, unhas actitudes, unhos comportamentos, por un lado de acollida, pero tamén de respeto do medio ambiente, de respeto do patrimonio, de respeto dos valores culturais que están asociados co camiño, para que o camiño realmente as persoas que se achegan, pois, sean europeas ou veñan de Australia ou veñan do Oriente, realmente puedan encontrarse con toda a significación cultural, humana e espiritual que ten o Camiño de Santiago. Esa é a nosa responsabilidade colectiva. Ben, pois rematamos, Rafael, a vostede como representante do Xacobeo, pois desexarlle a todos boa entrada nese 2018 e bo camiño ata o 2021, polo menos, pois aí estaremos, esperaremos que así sea, coa palabra dos peregrinos, Ultreia e Susella, que máis alá iremos. Moitísimas grazas. A vos. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos un día máis na nosa entrevista do Preguntoiro. Volvemos na semana que ven. Que teñan bo Nadal.